Estamos seguras de que escoitastes unha che de veces que o almorzo é a comida máis importante do día. Os cereais, un elemento que tomamos no noso almorzo a cotío, ten unha serie de componentes como o ferro ou o azucre que son atraídos polos imáns. Oxe, imos demostrar este feito mediante un experimento. Estes cereais teñen unha cantidade de ferro considerable, o que fa que poidan ser atraídos por un imán grazas ao magnetismo. Para este experimento, imos necesitar un cunco con auga, un imán e uns cereais. No recipiente imos poñer o cereal e imos achegarlle o imán. Como podedes ver, o cereal é atraído pola forza do imán. Isto débese ao magnetismo. O magnetismo é a propiedade mediante a cal os objetos exercen forzas de atracción ou repulsión sobre outros materiais. Neste caso, estes cereais contenhen dous elementos que exercen forzas de atracción caro imán, o azucre e o ferro. O azucre está formado por componentes que interactúan magnéticamente e que, polo tanto, dan a explicación desta forza de atracción que se produce. Pero, sin dúbida, a gran razón pola que os cereais se imantan e seguen o seu percorrido é porque contenhen unha cantidade de 8 miligramos de ferro por cada 100 gramos de cereais. O ferro é o elemento máis magnético presente na Terra e iso fai que calquera corpo cunha mínima cantidade se pega un imán. Agora xa sabedes algo máis sobre o magnetismo e un elemento tan cotián como son os cereais.